Un incendio rexistrado nunha nave en Portas deixa cuantiosos danos materiais. As instalacións están situadas preto da azucreira e pertencen á empresa Eiriz, que se dedica á fabricación de toldos. As lapas calcinaron por completo prácticamente a metade da nave. Que tal, saúdos? No momento do incendio non había ninguén no seu interior porque o seu persoal estaba a realizar un servizo en exterior. Vemos os detalles de contado xusto despois dos titulares. O Concello de Pontevedra loce no seu balcón unha pancarta de apoio a Palestina. BNG e PSOE participaron este mediodía no acto de despregamento no que denunciaron o xenocidio que Israel está a cometer na Franxa de Gaza. As dúas formacións lamentaron a ausencia do PP nesta convocatoria. O Concello de Ribeira e Portos de Galicia tentarán achegar posturas tras a polémica sobre o emprazamento das atraccións das festas. Este venres está prevista unha xuntanza entre responsables de ambas as dúas administracións para buscar alternativas que permitan a instalación dos postos. Boiro presentou esta mañá os resultados anuais do programa Enclave levado a cabo durante o curso 24-25. Dende o Concello fan unha valoración moi positiva deste proxecto educativo instaurado en 2021 e que este ano puxo o foco en atallar a saúde mental da rapazada nos centros de ensino do municipio. Ribadumia xa está metida de cheo no seu mes da diversidade. A Asociación Gotas impulsa de novo un amplo programa cultural e festivo para darlle visibilidade ao colectivo LGTBIQ+, no rural. A bandeira da diversidade xa loce no balcón da Casa do Concello de Ribadumia. O prato forte vai ser o 21 de xuño coa Ruada das Gotas, con Guadi Galego como o principal reclamo da xornada. Despois repasamos o resto das propostas. E do 24 a 29 de xuño, o Sétimo Arte será protagonista en Marín. A vila celebra a segunda edición do seu festival Cine do Mar, unha cita na que precisamente o mar o fío conductor das películas que se proxectan. Este ano a proposta será máis internacional coa participación de filmes de distintos países. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Comezamos con ese potente incendio nunha nave en Portas. Un incendio rexistrado nunha nave en Portas deixa cuantiosos danos materiais. As instalacións están situadas preto da azucreira e pertencen á empresa Eiriz, que se dedica á fabricación de toldos. As lapas calcinaron por completo prácticamente a metade da nave. No momento do incendio non había ninguén no seu interior porque o seu persoal estaba a realizar un servizo en exterior. O incendio, declarado pouco despois das 11 desta mañá nesta nave do Grupo Eiriz, situada preto da azucreira de Portas, obrigou a mobilizar un amplo dispositivo de emerxencias e non era para menos atendendo as imaxes que deixou este suceso. Os primeiros en chegar ao lugar foron os efectivos de Protección Civil. Xa saltou a alerta e xa se puxeron en marcha rapidamente. E chegaron aquí e xa vistes o que hai aí detrás. Estaba en inicio, estaba en modo incipiente e houve que actuar. Actuaron aí os compañeros de Portas e os compañeros de Cuntis, sí. Pouco despois chegaban os bombeiros con dotacións de varios puntos. Falan dun incendio moi potente. Y a nuestra llegada ya nos dirigimos a la planta superior a localizar los focos, que teníamos 3 focos muy potentes con mucha carga térmica. Y nos centramos en realizar la extinción lo máis rápido posible. O peor do incendio estaba precisamente no andar superior, onde ademais dunha zona de oficinas se almacenaban as lonas dos toldos, un material moi inflamable, algo que fixo que a intervención fose máis complicada. Esos toldos tienen una carga térmica importante, generan muchísima humareda, muchísimo calor. De hecho el techo está medio colapsado en la zona donde estaban los toldos y al final pues evidentemente la temperatura fue elevadísima. Os efectivos de emerxencia calculan que alrededor dun terzo da instalación quedou completamente calcinada. O 40% da nave ardeu. Mas polo que se vía aí nas fotos dos compañeros, que eu non cheguei a entrar, eu non entrei, víase material que era material de alto valor laboral. Realmente conseguimos salvar pues casi todo, ¿no? Salvo la parte de oficina y los toldos. Por lo tanto, bueno, dentro de las desgracias que son estos incendios, pues afortunadamente no fue a más. A nave estaba a pleno rendemento, por sorte no momento do incendio non había ninguén no seu interior. Saíran había un anaco para facer uns traballos. Estaban traballando, o que pasa que habían salido da nave non había moito tempo, pecharon e foronse, porque eles traballan moito en exteriores, veñen a recoller ferramenta e volven outra vez a baixar, entran moitas veces no día. Nese momento non había ninguén, habían salido
a vez facía pouco, según faleu co dueño. Na zona alta columna de fume xerou moita alarma entre a veciñanza, moitos achegábanse ata a zona preocupados polo que pasara. Iso que me sorprende a altura de Foresa, pois que me sorprende unha cantidad de fume impresionante, enorme. Pero cando me chego ao puente xa me situei, aquí na curva esta, situome de que é a nave do meu hermano. E claro, te sorprende, me cae a min polo menos, pois caime como unha bomba. Ata lugar tamén se achegou o alcalde de Portas, el como colaborador de Protección Civil foi un dos primeiros en acceder ao interior da nave. Chegou o aviso do 112 de que estaba ardendo a nave, coincidiu que estábamos no Concello, e nada, xa baixei do Concello co coche por aquí rapidamente, vin que estaba xa o lume empezando a coller dimensións e nada, arranquei pa a nave, collemos o motobomba que ten o Concello e viñamos pa aquí. Dentro da nave había un depósito de gasóleo e 2 coches que os primeiros efectivos en chegar puideron sacar para fora. Agora a Garda Civil investiga o ocorrido para esclarecer cal foi a orixe deste lume. Detido un sexto implicado na pelexa que se produciu o martes da semana pasada na praza de Barcelos de Pontevedra. Foron as declaracións dos primeiros 4 detidos ante o xuíz as que permitiron determinar que este mozo tamén participara na lea que rematou con outros 3 mozos acoitelados. Os axentes identificárono e procederon ao seu arresto onte en Pontevedra. Ao tempo, as pesquisas continúan intentando localizar o quinto implicado que leva desaparecido dende o martes. Está detida esa quinta persoa xa e creo que as forzas e corpos do Estado actuaron con rapidez e diligencia, máis alá de que hai pelexas en todo o planeta, como todos sabemos. Bueno, a pelexa da semana pasada axitou o panorama político da capital da provincia de Pontevedra, onde o Partido Popular formalizaba a petición da convocatoria dun pleno extraordinario para abordar os problemas de seguridade cidadá e de convivencia que, segundo aseguran, se están a dar en Pontevedra. Hoxe os socialistas lanzaban a súa propia proposta, a creación dunha comisión de convivencia cidadá e da verdade. A intención da formación é que este órgano permite informar á cidadanía sobre o que realmente acontece na cidade con datos certos e non coa desinformación que pro voceiro Iván Puentes empregan tanto o PP como o seu líder Rafa Domínguez. O Grupo Municipal do PSOE elevará esta proposta ao vindeiro pleno. En canto aos datos que a semana pasada facía públicos o PP, que aseguraban que a delincuencia se incrementara en Pontevedra dende o 2018 nun 18%, Puentes matizou que se trata principalmente de delitos relacionados coa ciberdelincuencia. Pola contra, segundo os socialistas, cuestións relacionadas coa inseguridade como pelexas ou agresións diminuíron nos últimos anos. Tamén en clave política, o proxecto de reforma dos edificios centrais do Museo de Pontevedra que continúa a ser fonte de desencontros entre o Goberno da Deputación de Pontevedra e o Bloque Nacionalista Galego. Hoxe o vicepresidente Rafa Domínguez volveu defender a súa xestión. Asegura que o proxecto non tiña ningún dos 7 trámites administrativos completados, incluída a autorización de patrimonio. Pola súa banda, dende o BNG insisten en que o proxecto aprobado en maio de 2023 xa contaba con todas as achegas do organismo autonómico. Dos 7 trámites que precisa unha obra pública para sair adiante, o proxecto de rehabilitación dos edificios centrais do Museo de Pontevedra non tiña ningún completado. Así o asegura o vicepresidente da Deputación, Rafa Domínguez. De los 7 procedimientos administrativos que necesita el proyecto de los edificios centrales, Lores y Mosquera no tenían ninguno completado. Y el que tenían en trayecto estaba falto de rigor. Y podría poner máis perlas de los informes, pero yo creo que la conclusión es suficientemente grave. Deste xeito, Domínguez desminte o voceiro do BNG que asegurará que no momento do cambio de goberno o inicio das obras era inminente. Cuando llegamos a la Diputación nos encontramos con un proyecto básico que existe, que tenía errores en ese momento y que probablemente alguien obligó a presentarlo de forma precipitada. Constátase a falta de rigor, os erros e emisión dos planos anteriores, polo que non cabe avaliar a intervención en tanto esta non se defina sobre planimetría real. Y esta es la última comunicación entre los edificios centrales de la Diputación
e patrimonio. O vicepresidente asegura que neste tempo a Deputación traballou para dar forma a un proxecto que cualificou como serio e potente e que xa está en mans de Patrimonio dende o mes de febreiro agardando o seu visto bo. Iso si, o Goberno provincial dá por perdida a subvención de 3 millóns de euros de fondos europeos que se concederá no 2023 o proxecto. Los fondos europeos, sinceramente, desde que llegamos aquí, lo que nos dijeron los servicios de arquitectura es que era imposible tenerlos. Es más, nos dijeron, pero aquí no hay documentación, fue verbalmente, que cuando los pidieron sabían que los iban a perder. Ademais, Domínguez apuntou que será moi complicado que a rehabilitación dos edificios centrais estea rematada pro centenario do Museo de Pontevedra, que se celebrará en 2027. Para mí es una satisfacción ver cómo Mosquera, Lores, Mosquera salen día tras día haciendo rueda de prensa sobre mí, lo que quiere decir y da claro indicio del nerviosismo que tienen. La posición del Partido Popular en Pontevedra es absolutamente creciente, está próxima, si no hemos alcanzado ya la mayoría absoluta. Estas acusacións de Rafa Domínguez xa tiveron resposta por parte de César Mosquera. O nacionalista insiste en que o proxecto aprobado polo Pleno en marzo de 2023 estaba a piques de ser enviado ao Departamento de Contratación da Deputación para iniciar a licitación. En canto á autorización de patrimonio, o voceiro do BNG asegura que estaba todo negociado e que neste proxecto se recollían todas as achegas do órgano autonómico. Unha vez máis, Mosquera lamentou a incapacidade de Domínguez e que a rehabilitación dos edificios centrais do museo estea peor, dixo, que hai 2 anos. O Concello de Pontevedra loce no seu balcón a pancarta de apoio a Palestina. A BNG e Partido Socialista participaron este mediodía no acto de despregamento no que denunciaron o xenocidio que Israel está a cometer na Franxa de Gaza. As dúas formacións lamentaron a ausencia do Partido Popular á convocatoria. Do balcón do edificio administrativo do Concello de Pontevedra, Michelena 30 pendura dende este mediodía unha pancarta de apoio a Palestina. Estamos diante dun auténtico xenocidio programado, planificado. Todas aquelas institucións, entidades públicas e privadas que teñen calquera tipo de influencia ou competencia para poder parar esta auténtica masacre, que o fagan, que tomen partido dunha vez por todas, que sexan proactivos e que actúen por responsabilidade e por humanidade. BNG e Partido Socialista uníronse para facer esta declaración. Dende as filas do PSOE destacaron a importancia de que as institucións públicas tomen partido. Ante a violación de dereitos humanos, ante o asesinato de nenos e nenas, ante o asesinato de xente civil inocente, ante a morte por inanición a que o Estado de Israel está a condenar a xente que vive fundamentalmente na Franxa de Gaza, non se pode ser equidistante. Hai que mollarse, hai que actuar e, sobre todo, hai que tomar partido para que a comunidade internacional poda poñer fin a esta masacre. O acto estaba tamén convidado o Partido Popular, que optou por non asistir, unha decisión que foi criticada por nacionalistas e socialistas. Hai actitudes e silencios que falan moito máis claro que as palabras e máis alto, así que creo que queda en evidencia quen non aporta e quen non está do lado da xustiza social, da democracia e dos dereitos humanos. Pregúntome onde está situado ideolóxicamente o Partido Popular a día de hoxe para que esas tres cuestións non podan ser defendidas pola súa parte e non podan estar aquí facendo corpo con todos os demócratas, con todas as persoas que defendemos eses dereitos humanos, esa liberdade e esa democracia, para garantir que a marxe de posicións partidarias esteamos polo menos de acordo e traballando xuntos no máis básico, que son estes tres conceptos. Dende o goberno local non descartan a posta en marcha de iniciativas para seguir manifestando o seu apoio ao pobo palestino, como por exemplo a declaración de Benjamin Netanyahu, primeiro ministro israelí, persoa non grata na cidade, medida que xa se tomou en Vigo, impulsada polo BNG e contando co apoio do PSOE. Máis cousas, o Concello de Ribeira e Portos de Galicia tentarán achegar posturas tras a polémica sobre o emprazamento das atraccións das festas. Este venres está prevista unha xuntanza entre responsables desas dúas administracións para buscar alternativas que permitan a instalación deses postos. Tras a solicitude realizada polo Concello de Ribeira, Portos de Galicia convocou unha xuntanza para este venres. Os responsables do Goberno Municipal reuniránse coa xefa de zona para abordar a instalación das atraccións en zona portuaria. Aínda que o Concello tratará de manter o actual emprazamento na explanada, ben complicado que o organismo autonómico acceda.
por tratarse dunha zona de alta actividade clasificada en nivel vermello. Dende o Concello apelan á vontade de diálogo na busca dunha solución que satisfaga as demandas dos titulares dos postos, que xa manifestaron o seu desacordo co cambio previsto. Queremos saber se Portos concede o permiso para facer a festa, como se viña facendo todavía, como se pode comprobar. Este paso entre pantaláns é dun tamaño significativo e necesitamos empregalo para, sobre todo para as atraccións grandes. As máis pequenas non habería problema, pero polo que nos trasladan os feirantes, é moi complicado trasladar toda aquela zona, aínda que en metros cuadrados poda ser unha superficie maior. Hai que ter en conta que aquí simplemente en diante temos 3 edificios que xa restan o que é fondo respecto a algunhas atraccións. Despois temos desniveles e incluso temos, unha serie de palmeras que se plantaron no seu momento que dificultan moitísimo a instalación. Para os representantes da administración local, a atitude de Portos responde a intereses partidistas, posto que nunca se procedeu a sancionar mentres o PP ostentou a alcaldía de Ribeira. Descoñezo cal eran os mecanismos que empregaba o goberno anterior. Si sei que non se solicitaban en moitos dos casos non se daba nin traslado do inicio do expediente, porque estúvenos buscando e moitos dos expedientes non aparecen, polo tanto deduzco que non existen e non se fixeron, ou é moi complicado atopalos por parte dos técnicos, non é da miña parte. Polo tanto deduzco que ese expediente non se comenzou e, por tanto, non só non se sancionaba, sino que non se solicitaba permiso. Aquí o anterior goberno viña, plantaba a festa, non había problema ningún, e agora que se fan as cousas todas de acordo á legalidade, todos son trabas e todos son problemas. Parece, como decía da última vez que tuven que expoñer a situación, que isto ven dado por o color de quen dirixe o goberno de Ribeira, xa que anteriormente, cando o color é o mismo tanto en Portos como no Concello de Ribeira, non había ningún problema, e agora que eso non é así, todos son impedimentos. Consideran que con este cambio de criterio non só están a penalizar ao goberno, senón a toda a cidadanía. Seguimos en Ribeira, o goberno local vende a xudicar a renovación dos vestiarios do campo de fútbol da Trinidade en Oleiros. A actuación, que busca mellorar as condicións actuais deste espazo deportivo, contempla a construción de 2 novos vestiarios na zona sur da parcela, xunto ao muro de peche. A obra conta cun investimento de preto de 150.000 euros e será financiada a través do POS da Deputación da Coruña. Dende o Concello, o alcalde Luis Pérez Barral destacou a importancia desta actuación, segundo el moi necesaria nunha clara aposta pola mellora continua das infraestructuras deportivas e polos investimentos nas parroquias como elemento clave para o benestar e a cohesión social. Unha obra que se suma aos distintos investimentos realizados na parroquia por un importe duns 470.000 euros, nos que se inclúen a pavimentación dos muiños ou o saneamento e accesibilidade da Gándara, entre outros. A residencia da terceira idade de Ribeira non é o único proxecto afectado polo cambio de normativa que impide construir instalacións públicas en zonas potencialmente inundables. No caso do centro de día da Chaínza, en Noia, o Concello está a realizar as consultas oportunas para determinar a viabilidade do proxecto. O alcalde de Noia mantivo xa unha xuntanza coa conselleira de Política Social para analizar a viabilidade do centro de día da Chaínza a raíz da modificación da normativa de construción en zonas potencialmente inundables tras a Dina de Valencia. A zona non está exposta ao cauce dun río, posto que só atravesa un pequeno regato sen risco de desbordamento. Maior problema plantexaría o crecemento das mareas que produce o asolagamento da superficie. Por unha banda, esa non é unha zona exposta a un cauce dun río onde exista un risco de inundación como consecuencia do desbordamento dese río, porque é un regato de escasa entidade. Por outra banda, é unha zona en que en situación de mareas vivas pois sí que se produce digamos o solagamento de esa superficie, pero nun marxen moi curto, con un crecemento de aproximadamente unha lámina de auga de 10 centímetros sobre a rasante do terreo, e tendo en conta que eso se dá en situacións de mareas vivas fundamentalmente a finais de agosto ou en algún outro período que se dá a consecuencia ou a coincidencia de situación de mareas vivas con unha pluviometría elevada.
O proxecto do futuro inmoble contempla un recrecido duns 50 centímetros con respecto ao actual rasante, co que quedaría garantida a seguridade nos casos de mareas vivas ou preamar, tal e como acontece no albergue xa construído na parcela. Aínda así, o Concello de Noia seguirá a demandar os informes oportunos para garantir a viabilidade do proxecto ou buscar un emprazamento alternativo para este servizo que consideran prioritario e imprescindible. O proxecto de actuación que se pretende levar a cabo neses edificios supón un recrecido, e xa así o contempla o propio proxecto, un recrecido de 50 centímetros con respecto á rasante actual, o cual en todo momento quedaría, digamos, exento ou liberado de esa posible lámina de auga que pudera darse en situacións de marea viva, co cual tanto os accesos como o propio edificio estarían salvagardados en ese senso. O propio edificio do albergue está construído e xa se comprobou que en situación de pleamar e de mareas vivas non lle afecta, o sea, non hai porque está nunha rasante elevada sobre esa zona de crecemento e, por tanto, unha vez que teñamos digamos, todas esas conclusións, pois tomaremos a decisión de seguir con ese investimento previsto nesa zona ou, se non procedese por calquer motivo, pois estudiar unha ubicación alternativa. Unha cousa máis, o Partido Socialista de Rianxo denuncia o mal estado de moitos camiños e estradas, especialmente nas parroquias, ante a proliferación de maleza. Responsabilizan o Executivo de non ter iniciado as actuacións de limpeza e roza para garantir a seguridade da veciñanza e favorecer a visibilidade, a pesar de que os socialistas xa o advertiran hai 2 meses. Piden dende a Agrupación Socialista unha mellor planificación coa elaboración dun calendario de limpezas en función das necesidades de cada parroquia e cos medios suficientes para acometer as actuacións en condicións. Na actualidade, din, as rozas realízanse de xeito improvisado e sen criterios, sen un plan serio, aseguran, que garanta a súa continuidade. E a volta da publicidade, entre outras cousas, falamos do Festival Cine do Mar que van celebrar en Marín ou do Mes da Diversidade que xa está en marcha en Ribadomia. Aquí continuamos nas novas. En Canal Rías Baixas, a adega Lagarda Condesa en Caldas consegue unha axuda da Xunta de máis de 150.000 euros para a súa reestructuración e conversión do viñedo. Trátase dunha liña de subvencións do Goberno galego que neste caso permitirán a esta adega mellorar as súas técnicas de xestión dos viñedos, así como a súa productividade e competitividade. Esta medida busca facilitar os reaxustes estruturais necesarios do viñedo galego para que se diminúan os custos de produción das explotacións, nas que hai un gran predominio do minifundio. Tamén coas melloras técnicas da xestión dos viñedos galegos que contribuirán a redimensionar as explotacións e cos reaxustes varietais necesarios para favorecer a orientación ao mercado. Estas axudas permitirán actuar en algo máis de 120 hectáreas de viñedos e van beneficiar a 76 persoas viticultoras e adegas na provincia de Pontevedra. En toda a comunidade autónoma se destinaron 4 millóns de euros para todas as DOs para reconvertir, digamos, a viña e, polo tanto, é un esforzo que desde a Consellería de Medio Rural da Xunta se está facendo para que todas as bodegas poidan ter, digamos, ao día as súas viñas e que, bueno, e que o viño das DOs sexa todavía máis competitivo. Esta axúdanos principalmente a dúas cousas. Unha, a facerlle frente aos custos de plantación e despois a levar a cabo a mesma plantación. De cara aos viticultores pequenos, e faloche incluso como viticultor propio, axúdalle un pouco que che comentaba o director territorial, mellora máis que a eficiencia, a eficacia dos propios viticultores, porque axúdalles a reducir incluso os costes de producción. Esa é a parte boa deste tipo de subvencións. Boiro presentou esta mañá os resultados anuais do programa Enclave levado a cabo durante este curso 24-25. Dende o Concello fa unha valoración moi positiva deste proxecto educativo que está instaurado dende o ano 2021 e que este ano puxo o foco en atallar a saúde mental da rapazada nos centros de ensino do municipio.
O alcalde Xosé Ramón Romero e a edil de Ensino Carmen Silva deron a coñecer esta mañá os resultados dunha nova edición do programa Enclave, referidos ao presente curso 24-25. Un ano máis, 3 foron as áreas de actuación: educación, igualdade, diversidade e saúde e benestar. En cada unha delas desenvolvéronse distintos talleres e obradoiros, aínda que este ano puxose especial énfase na detección temperada dislexia e TDAH-TEA, da man da Facultade de Psicoloxía da Universidade de Santiago, con alumnado de primeiro a terceiro de primaria de todos os centros educativos do municipio. Atendéronse a todos os nenos de primeiro, segundo e terceiro de primaria do concello. Temos a todos eses nenos estudiados e detectáronse, a falta dos datos de 2 colexios, temos 107 nenas de segundo e terceiro de primaria con diagnóstico confirmado de dislexia e TDAH, sendo un 80% aproximadamente que teñan sospeita de dislexia e un 20% de TDA. Noutras áreas tamén se actuou na intervención e prevención do acoso escolar, na hixiene bucodental, na avaliación visual do alumnado e na educación emocional. Dende o Concello anunciaron xa a súa intención de seguir apostando por este proxecto, instaurado no ano 2021, ao tratarse dun programa innovador que busca atallar as distintas problemáticas que se detectan nos centros de ensino do municipio. A pesar de non ter competencias en educación, imos a seguir apostando para levar a cabo este programa, adaptándolos ás novas necesidades, porque temos que decir que este é un proxecto vivo, un proxecto que se modula según as necesidades que vanse detectando a comunidade educativa, e porque os resultados amosan e favorecen unha mellora de convivencia nos centros e na saúde dos nosos rapaces e rapazas. Encontro das mulleres do mar en Poio, o Casal de Ferreiros acolleu hoxe a presentación dos resultados do proxecto Sereas ás mulleres do mar, unha iniciativa impulsada polas fundacións Fundamar e Funpromar que conta co apoio da Deputación de Pontevedra. Este proxecto busca visibilizar e reparar o papel esencial das mulleres no sector do mar, tanto no presente como no pasado. A través desta iniciativa promovese a investigación alrededor desa figura das mulleres do mar dentro das industrias do sector. En 2024 centrouse no impacto do cambio global na ría de Pontevedra dende unha óptica de xénero, poñendo en evidencia os efectos sobre os recursos mariños e as traballadores que dependen deles. Por outra banda, a nova convocatoria 2025 xerará ferramentas pedagóxicas innovadoras e accesibles como unha situación de aprendizaxe, un audiovisual divulgativo e accións formativas en centros educativos. Na apertura destas xornadas participaron a deputada de Igualdade e o alcalde de Poio. Para nós é moi importante se poder facer aquí este acto, é moi importante que desde as administracións se siga tendo esa sensibilidade especial con este sector e, sobre todo, tamén as fundacións Fundamar e tamén como organizadora, pois eso, agradecerlle pois este traballo e espero que os resultados pois sean, sobre todo, os obxectivos co que se marcaron cando se iniciou este proxecto. Entón temos que facer ese traballo que estades facendo, colaborando nós con todo o tecido como facemos, para poñer en valor e visibilizar o que non se fixo. Entón, agora temos nos a obriga de tentar, pois resarcir ese vacío que tivo a muller ao longo da historia. Xa está aberto o prazo para presentar candidaturas aos premios de investigación Ramiro Carregal 2026. Os interesados poden consultar as bases na web premioramirocarregal.com, na que figura tamén toda a información relativa a estes galardóns. No eido da oncoloxía convócanse 2 premios, un de investigación dotado con 30.000 euros e outro para talentos emerxentes, cuxo gañador vai recibir 10.000 euros. O prazo de presentación vai estar aberto ata o 5 de outubro. O premio de investigación en cardioloxía, cunha dotación económica de 30.000 euros, poderán concorrer, neste caso, as candidaturas ata o 31 de xaneiro do 2026.
Os veciños de Ribeira disporán este verán dunha ampla oferta de cursos de informática. Ademais dos programas de iniciación e perfeccionamento para adultos, haberá 3 campamentos digitais que van dirixidos para a mocidade. A Casa da Mocidade e a Aula CEMIT de Ribeira serán este verán un fervedoiro de actividades formativas. Os principais destinatarios serán os nenos e mozos que dispoñen de 3 programas diferentes. O campamento digital para idades comprendidas entre 9 e 11 anos centrarase na seguridade e protección de datos a hora de navegar pola rede para previr o ciberacoso. En paralelo desenvolverase Pobo Digital para mozos e ata 14 anos. Vamos a ter Pobo Digital de 11 a 14 anos. Serán de luns a xoves de 12 a 2 da tarde, como decía. Isto xa é para unha idade un pouco superior, no que aprenderán a navegar de forma segura, a identificar fake news. Pois, bueno, con esta edad xa empezan a ler distintas noticias e a prestar atención a outro tipo de cousas e teñen que aprender a diferenciar o grande da palla. É dicir, pois, se van a vir con anuncios de inversións ou cousas polo estilo, que aprendan un pouco a diferenciar, que non se aproveiten deles e non promocionar desta forma os ciberdelitos, sino que os rapaces xa estén preparados desde unha edad moi temprana. Tamén se vai a centrar en que podan aprender as ferramentas para facer un podcast ou expresar as súas ideas de forma digital. Estes 2 programas desenvolveránse na Casa da Xuventude, mentres que a Aula CEMIT acollerá o verán digital para nenos de 8 a 11 anos. Alí tamén se desenvolverán os cursos para adultos, 1 hora cada día. No mes de xullo serán de iniciación, mentres que en agosto abordarase a realización de xestións máis complexas. Como novidade, xa que moitos adultos nos lo están demandando, vamos a facer un apartado que é unha iniciación á utilización de inteligencias artificiais, na que se van a poder aprender os conceptos máis básicos de o que é a utilización da IA, é dicir... Os interesados en participar en calquera das actividades xa poden apuntarse na Aula CEMIT. As prazas son limitadas e adxudicaránse por orde de inscrición. Os festivais O Xacobeo Percute e Desfoga de Cambados reciben o apoio da Deputación de Pontevedra. As 2 citas están entre os 16 festivais de música e artes escénicas da provincia que van recibir axudas na liña de crédito da Administración Provincial. Pois é un orgullo que podamos xuntar este elenco, este abanico tan diverso, con tantos festivais tan singulares na nosa provincia. E por iso prácticamente van a estar representadas todas as comarcas grazas ao voso traballo, a todos os colectivos que vos presentástedes a esta liña e que, polo tanto, tamén vai a facer marca a provincia, marca Rías Baixas e entre todos vamos a poder ofrecer nas nosas vilas, nos nosos barrios, nas nosas parroquias e nos nosos concellos unha programación cultural á altura da mellor programación cultural en calquer país europeo. A achega provincial a este tipo de eventos ascende lixeiramente este ano, pasando dos 165 aos 170.000 euros. En total son 13 festivais musicais e 3 de artes escénicas os beneficiados nesta convocatoria. Estas cifras supoñen, explican dende a Deputación, o maior investimento ata a data e un récord tanto na demanda como no número de entidades beneficiarias. Ademais das 2 citas cambadesas, figuran na listaxe outras citas da provincia como as Novas Músicas da Estrada, o Canecas Metal Fest de Cangas, o Festival Internacional de Moniquereques de Redondela ou o Sementeira e Música de Salvaterra de Miño. Do 24 ao 29 de xuño, o Sétimo Arte será protagonista en Marín. A vila celebra a segunda edición do seu festival Cine do Mar, unha cita na que precisamente o mar é o fío conductor das películas que se proxectan. Este ano a proposta será máis internacional, coa participación de filmes de diversos países. Tenemos cine en Marín, tenemos el cine más antiguo de España, pero también tenemos mar, con lo cual se alían los ingredientes perfectos y hicieron, bueno, pues la verdad es que hicieron una semana de lujo. Este ano nosa intención foi que o festival crecera e fuera máis ambicioso que o ano pasado. O ano pasado foi un inicio e este ano intentamos que sea máis, que teña máis representación e que se acerque a máis á sociedade.
A inauguración será o día 24 no Cine Seixo coa proxección de Prefiro condenarme, unha cinta de Margarida Ledo. Precisamente Ledo recibirá o premio honorífico do festival nesta edición. O día 25 terá lugar a sección Ensino coa proxección das 13 obras de centros educativos das provincias de Pontevedra e A Coruña. En canto á sección oficial, os días 26 e 27 proxectaránse os 10 filmes finalistas. Será o público cos seus votos o que vai decidir cal será a película merecedora do premio do público. Xo día 28 a proxección ao aire libre no Parque Azul da película O Corno de Camborda vai clausurar o festival. Nesta última xornada tamén se entregarán os premios entre as películas gañadoras. Cabe mencionar as seccións paralelas Muller, Cambio Climático, Outros Mares, Patagonia, Mares da Fin do Mundo e Fronteiras no Mar. Este ano, como novidade, tamén haberá proxeccións polas mañás e polas noites. En canto ás actividades paralelas, celebrarase unha xuntanza mariñeira organizada pola Asociación Grupo Cultural Ronsel. Haberá un show cooking a cargo do chef Marcos Area e unha viaxe a Illa de Tambo. A programación complétase con mesas redondas e ata 3 exposicións. A Asociación Concellos da Ría de Muros Noia presentou en Santiago, no Museo das Peregrinacións, o libro titulado O itinerario da peregrinación de Pietro Querini de Muros a Compostela. A obra relata a historia do itinerario cultural do camiño por vía marítima pola Ría de Muros en Noia, realizada por este mariñeiro italiano no século XV, que o levou posteriormente ata Santiago e que serve para reforzar a historicidade desta ruta. A obra recolle a viaxe por mar de Pietro Querini, un navegante veneciano que en 1431 fixou o itinerario do camiño da Ría de Muros Noia, despois dunha viaxe desastre que incluiu o naufraxio do barco no que viaxaba, marcando así as orixes da ruta marítima a Compostela pola Ría de Muros Noia. Afronta o reto de, saindo dende Venecia, facer unha peregrinación a través do Mediterráneo con unha serie de avatares e de inclemencias que foron xurdindo nese percorrido que fixo que esa expedición acabase moi mermada e prácticamente chegando ao seu destino final logo de distintas circunstancias anómalas, un porcentaxe moi limitado desa tripulación ou desa expedición que parteu no seu momento de Venecia. Este libro, que xa foi presentado en Venecia, onde despertou un gran interese, ten como finalidade contribuir a que a vía querinísima acade un maior recoñecemento internacional. O igual que existe o camiño francés, o camiño inglés, o camiño portugués e as distintas variedades dese camiño, por que non esta peregrinación marítima non convertila no camiño italiano? Porque evidentemente van xurdindo distintas variedades, hoxe por hoxe é un camiño que ten o recoñecemento do arzobispado, que ten a posibilidade de facer unha ruta que cumplindo as 90 millas náuticas permite o ter a Compostela e, por tanto, entendemos que esta labor de difusión, esta edición que se fai en 3 idiomas vai a ser algo claramente favorable a hora dese recoñecemento como itinerario cultural polo que estamos pelexando. A obra realizada pola Asociación de Concellos da Ría de Muros Noia en colaboración coa Xunta de Galicia e a Asociación Vía Querinísima conta con 160 páxinas e 9 capítulos, ao longo dos cales se van recollendo mapas históricos de gran interese cartográfico. Ribadumia xa está metida de cheo no seu mes da diversidade. A Asociación Gotas impulsa de novo un amplo programa cultural e festivo para darlle visibilidade ao colectivo LGTBI+ no rural. A bandeira da diversidade no balcón da Casa do Concello de Ribadumia e o pistoletazo de saída para un conxunto de propostas que van continuar este xoves co primeiro taperconto de libros LGTBI da man de Adriana Ordóñez no local da asociación. O vindeiro luns haberá un obradoiro no CPI Julia Becerra Malvar e o mércores un contacontos na Casa da Cultura. O prato forte vai ser o 21 de xuño coa Ruada das Gotas. A xornada arrancará xa pola mañá cun pasarrúas e a lectura dun manifesto. O mediodía haberá
haberá un concerto de Catuxa Salom que lle dará paso ao xantar diverso. Seguiralle unha sobremesa con animación infantil, o Mamarra Show e unha noite chea de música con Guadi Galego, Monte da Pena e La Yaya DJ. Este ano, ademais, o mes da diversidade consolídase sumando a colaboración tanto da Xunta de Galicia como da Deputación de Pontevedra. Un xeito, indicaba o alcalde na presentación da programación, de ir un paso máis alá no camiño para darlle visibilidade á realidade LGTBI que máis nun concello rural como Ribadumia. Nos creemos firmemente que o lugar onde vivimos, sexa grande ou pequeno, pois merece ser un espacio seguro, necesita ser un espacio diverso, de respeto e, sobre todo, temos que estar orgullosos de onde vivimos. Por eso, Gotas comprométese a traballar por todos esos valores. Non somos conscientes de que, como concello, podemos ter o camiño que podemos ter, ou o percorrido que podemos ter, pero que temos que ir sempre da man as distintas administracións, xunto cunha asociación daqui do concello para, bueno, si é posible chegar máis longe. Nós somos un concello rural, creo que Ruada das Gotas, aparte, bueno, pues, ten moito que ver co rural, somos un concello de 5.000 habitantes. Pois así, orgullosos e diversos, marchamos hoxe. A actualidade xa saben, continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.